Creo que tamén entrou en crise eh, as organizacións políticas. E creo que non todas, eh, pero creo que dende a esquerda eh si que hubo eh, hai un exercicio de autocrítica e de construcción, de construcción de que do que é a, a organización política como un espazo eh moito máis laxo. Eh eu cando falaba o principio de todo o respecto do dos movimentos sociais como espazos de autonomía da sociedade civil, é porque o é, é porque o son é, o que implica son dúas cousas por un lado é que as organizacións políticas nútrense de militantes é, esas e militantes sí que están inseridos ou deberían, ou poden, ou non poden estar inseridos dentro de movimentos sociais e organizacións E logo por outro lado a responsabilidade das organizacións políticas respecto aos movementos sociais ou a cidadanía moi activa, no? E Eh como crear novas canles de comunicación da sociedade civil e a organización, entendida organización como aparato de institución non o aparato da democracia representativa. E iso eu creo que é un espazo eh, ainda por construir e eh, que sí que levou a crisis dentro de organizacións políticas incluso deste, deste país, no ámbito do nacionalismo, eu creo que este foi un dos debates que se deu eh, dentro do BNH. Eh? E, e un, eh, eh, houve eh, un espacio de debate interno e eh, eh, non quere dicir que os que continuaron non venegados, que marchamos eh, temos dúas formas antagónicas de, de percibir isto, pero sí que creo que, dende logo, é un debate que está enribada da mesa de ver como se pode construir eses ese cangles de non só de comunicación, senón de respeito de que o motor da, da sociedade está nos momentos sociais na sociedade artellada, non? e non nos grupellos de poder das organizacións políticas. Non? E eu creo que é un debate vivo e coleante.